Eu ahora mismo son agricultor, vamos, me dedico a cosechar verduras. Hai 7 aniños que me dedico a isto. Meu home xa prácticamente toda a vida e meus sogros aínda máis. Pois para un día de feira, vaise recoller o día antes as cousas, tes todo preparado, pola mañá levantas ás 8 da mañá, cargas o coche e veste pa aquí, hasta a 1 ou 1:30. Sempre preparamos todo o víspera. O que sería o víspera, pois decimos, bueno, pois a ver, vamos a ver se hai xudía, pois apañamos a xudía, vamos a ver se hai noces, collemos noces, vamos a ver se hai castañas, imos mirando así un poquinho según vamos tendo. Eu non teño nada de produción propia. Eu todo é comprado. Veño cando teño produtos nada máis. Senón, cando non teño, xa non vou a ningún lado. Porque non teño do meu, non vou a compralo a ningún lado. Entendes? Mellor así. E non engaño a xente. Non lle digo que é meu se non é. Aquí chego o monto e despois marchamos para a casa a comer. Xa non nos podemos permitir o lujo como antes que parábamos nos bares, pero agora non. Eu, polo menos. É un complemento máis pa casa. Non é que vivo disto, non, Porque o meu marido é mariñeiro e entonces este é un suplemento, nada máis. Sí se vive ben, o sea, podes vivir tranquilamente do campo, O malo é que a xente non quere vivir do campo. E tampouco apoian moito, Hai quen este aí a voces chamando, ai, mira que ten... Non, eu veñen, miran, se lle gustan compran e se non, eu ofrezo o que teño e nada máis. A veces preguntan, é túa, é túa? Si, é miña, se non fora miña, non... Eu no camión non compro, fíjolle eu. Eu deixo que a xente vexa a mercancía, que escollan o que máis lle guste, sempre intento aconsellalos, pois isto é mellor, isto é peor, é preferiblemente que leves este e non o outro. Pero, bueno, ao final de todo, sempre o cliente sempre ten a razón. A min gustame porque me relaciono con moita xente, miras moita xente, a min gustame isto de relacionarme con xente. Sí. E pasasno ben, miras a un, miras a outro, saludas a un, saludas aos conocidos, aos que che compran, aos que non. É moi ben, a min gustame isto. Sí.